¿Qué tal? Saludos, ¿cómo están? Muy buenos días, les damos la bienvenida a un nuevo encuentro digital que celebramos desde aquí, desde el Museo de la Fundación Santiago Rey Fernández Latorre, hoy en esta ocasión en el marco de la Feria Inmogalia que organiza esta casa. Lo que vamos a descubrir durante los próximos minutos es el modelo de ciudad, el desarrollo urbanístico por el que apuestan 3 municipios de referencia en nuestra comunidad. Nos vamos a acercar a Ames, a Carballo, también a Culleredo, en un encuentro en el que descubriremos proyectos sobre qué cuestiones pivota ese modelo por el que apuestan en cada una de esas localidades. Un encuentro que pueden seguir, ya lo saben, a través de nuestros canales habituales, nuestra página web, la página de Facebook y también el canal de YouTube. Un encuentro del que, por cierto, también tendrán cumplida información los lectores de La Voz de Galicia, un repaso, un resumen de todo lo que hoy aquí se diga, información que tendrán además a disposición con sus ejemplares de La Voz de Galicia este próximo sábado. Vamos a ir avanzando, vamos a ir conociendo ese camino, ese recorrido que pretenden llevar a cabo en estos 3 municipios. Blas García, alcalde de Ames, ¿qué tal? Muy bo día. Hola, bo día. Gracias por acompañarnos. Evencio Ferrero, alcalde de Carballo, bo día, benvido tamén. Muy bo día. José Ramón Riobó, alcalde de Culleredo, benvido, bo día. Bo día, que tal? Imos ir descubrindo eses proxectos, imos estar pendentes do que nos contan, do presente, pero tamén e sobre todo do futuro. Así en termos xerais, como lles contarían os que nos siguen cara onde camiñan os seus municipios desde este punto de vista urbanístico, modelo de cidade, tamén inmobiliario, tamén unha cuestión importante, alcalde? Sí, o Concello de Ames, un concello que nos últimos anos medrou moito en poboación e é certo que desde o ano 2000 para acá tuvemos un boom inmobiliario moi importante e froito dese boom foi pois o número de habitantes que medramos nos últimos anos que duplicamos. A nosa aposta agora mesmo nestes últimos anos é por ir creando un urbanismo máis sostible, máis pensando nas persoas que pensando nos vehículos, por exemplo, e é ademais o que nos leva as normas que veñen de Europa e todas as axudas que hai a intentar facer un urbanismo e facer unha mobilidade que sea máis sostible, que sean quen se apodere das calles, das rúas, sean os peatóns, sean os veciños e menos pensando nos vehículos. E iso ten que ir ademais acompasado, pois, lóxicamente, co urbanismo que vamos a desenvolver e que queremos desenvolver. Nós, fundamentalmente, temos un problema hoxe en día de vivenda, hai pouca vivenda para poder mercar e hai pouca vivenda para poder alugar. Nós, ademais, somos 2 núcleos, Milladoiro e Bertamiráns, que por si solos serían 2 concellos xa de certa importancia dentro da provincia da Coruña, un con 13.000 habitantes e outro con cerca de 10.000, e tamén son urbanísticamente moi distintos. Un urbanismo máis antigo, onde son edificios moito máis altos, con rúas máis estreitas, e outro que é un urbanismo máis pisos máis baixos, edificios máis baixos, onde o que temos é que intentar equilibrar no futuro, agora daqui para adiante, pois seguir equilibrando ese urbanismo. Nós vamos a apostar, sobre todo, por unir os 2 núcleos, ainda que haxa unha mobilidade entre ambos, e, sobre todo, desarrollar todas as bolsas de terreo que temos municipais, que nos veñen como bolsas de resultado, terreos de resultado das construccións que houbo con anterioridade. Agora mesmo temos 73.000 metros cuadrados, os cales queremos desenvolver e estamos vendo como podemos poñer eso a disposición tanto dos constructores, dos promotores, como da propia veciñanza para poder poñelo en valor e poder empezar a desenvolverlo. No caso de Carballo, cal é a aposta? E despois falaremos tamén dun Carballo máis sostible, de Carballo como un lugar para vivir, de moitas outras cuestións, pero tamén en termos xerais, alcalde? Bueno, Carballo ten unha singularidade, a diferencia de Culleredo ou de Ames, que non estamos nas proximidades dunha cidade núcleo tractor, non? Bueno, pois Carballo é en si mesmo a cabeceira de comarca, unha cabeceira de Bergantiños, e ten a capacidade de absorber poboación de toda a comarca de Bergantiños. De feito, o núcleo carballés ten xa máis de 21.000 habitantes, o cal nos permite optimizar moitos recursos. Vimos como na época dos anos 70 se destruíron todos os referentes urbanos e iso levounos a algunhas persoas tomar conciencia de que algo había que facer.
e non permitir ese carballo da desfeita, non? Empezar a pensar en carballo en positivo. E cando alguén se lle plantexan cuestións como que Carballo tamén ten unha lectura positiva, agradable, transformadora, pois algún non o cree, e é precisamente o gran esforzo que se fixo durante todos estes anos, non? Esa transformación urbana, donde se favorece esa mobilidade, pero tamén, sobre todo, grandes acertos que se tiveron, como foi o de derrubando muros con pintura, consecuencia dun curso da Universidade da Coruña, da Escola de Arquitectura, que fixeron unha reflexión sobre o urbanismo carballés e chegaron á doada conclusión en aquel momento de que as medianeiras de Carballo era algo que visualmente rexeitaba e daba unha imaxe tremendamente negativa de unha vila cabeceira de comarca, non? E desde aí empezouse un proceso bastante intenso, e que ahora mesmo xa temos máis de 100 murais con artistas prácticamente de todo o mundo. E isto é unha das cuestións que a xente percibe, e despois o que hai que facer sempre é reforzar e mellorar os servicios, sempre, e Carballo é un centro comercial aberto, un centro que no seu o comercio local ten unha gran mobilidade, unha gran actividade, e tamén conseguimos que as feiras, os feiróns e o mercado, que temos estas tres singularidades, pois ainda siguen sendo de atracción para toda a comarca de Bergantiños e mesmo para toda a provincia, non? Isto así en trazo moi grosso, pero sobre todo o que nos levou precisamente a esta reflexión foi de que é o que non se debera de ter feito no seu momento, que quen o fixo, pois, ao mellor, non pensou demasiado nas consecuencias, pero que ora esas xa son irreversibles. Carballo viu desaparecer o seu edificio do Concello, a súa igrexa, os edificios máis emblemáticos, bueno, cousa que prácticamente non sucedeu en ningún outro concello da provincia, non? Bueno, pois a partir de aí toca de ver o lado bo das cousas, que sempre haberá un lado bo, e pensar en Carballo en positivo, e pensar en ese Carballo bo lugar para vivir, que sin dúbida defendémolo e cara a eso estamos traballando. E falaremos dele, seguro que tamén o defenden o resto de alcaldes. No caso de Culleredo, cara onde camiña ese modelo de cidade? Bueno, nin que decir ten que Culleredo é a porta da cidade da Coruña, unha das principais portas da cidade da Coruña, a veces digo por terra, mar e aire, ainda que o de mar é matizable, porque todavía non somos capaces de atraer transatlánticos ata a ría do Burgo, nin falta que fai, pero sí que é certo que é un dos principales pilares na mobilidade da cidade da Coruña. Todo o que chega á cidade, pois chega polo Concello de Culleredo, e iso tamén, de algún xeito, condicionou o desenvolvemento do noso Concello, porque o ter unha infraestructura aeroportuaria, o ter unha A6 que pasa polo noso Concello, ter unha terceira ronda que pasa polo noso Concello, ou a propia AP9 que pasa polo Concello de Culleredo, o que fixo foi disgregar, se cabe, os núcleos urbanos do noso Concello. Poderíamos estar falando, se non fora así, dun Culleredo que o mellor Vilabó, o Burgo, a Cea da Má, a Fonteculler, sería un grande núcleo urbano, e poderíamos estar falando probablemente da séptima cidade de Galicia, pero sí é certo que estes condicionantes, ou da provincia, mellor dito, pero sí é certo que estes condicionantes, pois, de algún xeito, pois provocaron que ese crecemento tan importante que podía ter Culleredo, pois se vira de algún xeito ralentizado. Eu creo que a primeira transformación urbana que se fixo a partir dos anos 80 ata fai pois, aproximadamente 20 anos e que liderou o meu antecesor, pois foi unha etapa de transformación, unha etapa na que os veciños e veciñas da cidade da Coruña e tamén do entorno de Culleredo pois apostaron polo noso municipio como un lugar donde vivir, donde había e existía calidade de vida. E creo que nestes momentos pois, estamos ante esa segunda transformación urbana do noso Concello, porque o que se fixo hai bastante tempo e hai que tratar de pois tamén adaptarse á auténtica realidade que ten unha área metropolitana que no seu primeiro cinturón, pois a verdade é que ten moito en común. Nós non pretendemos, ni moito menos, nin ser industrial, residencial, etc., sino formar parte dun conglomerado de cidades, liderada, sin lugar a dúbida, pola gran urbe que é a cidade da Coruña, pero tamén recoñecendo cales son pois, as realidades dos concellos que nos rodean e buscar o noso sitio que probablemente pois, sexa ter
pois esa estrutura que nos dé unha solvencia económica para levantar o noso concello, pero tratar de tamén paliar algunhas dos fallos que poden ter outros concellos que, o mellor, como Arteixo, por decirlo así, pois é o principal concello industrial, xunto coa cidade da Coruña, e o mellor o que fai falta pois é un concello que sexa máis residencial, que sexa un concello onde descansar, onde ter todos os servicios, e iso xa o liderou no seu momento Culleredo, e creo que o vamos a seguir liderando perfectamente, porque ademais hai unhas sinerxias e unha realidade que nos une a toda a nosa comarca. Limitamos con Arteixo, limitamos con Cambre, limitamos con Oleiros, coa cidade da Coruña, e iso tamén nos fai de algún xeito singulares, porque somos un concello rural e tamén cidade, non? E iso hai que telo moi en conta. O desenvolvemento das cidades dos municipios coincidirán, está condicionado por ter ese chan, falaremos, por exemplo, no caso de Carballo de chan industrial, pero tamén chan para, bueno, pues, para vivendas, para recursos dotacionais. No caso de Ames, como están as cousas, como se foron dando estes pasados anos? Número de licencias, ademais, ese número de licencias en vivendas, unifamiliares, de todo tipo, dá un pouco a conta de cal é o pulso do mercado inmobiliario agora mesmo no seu municipio? É certo que en Ames, a verdade, nos últimos anos sempre tuvemos construción máis de tipo unifamiliar, máis no rural que no urbano, non? As condicións dos últimos anos pois tampouco se daban moito para poder construir no urbano, para poder facer edificios, vivenda compartida, pero si nós sempre tuvemos no rural. Hai zonas do rural onde temos incluso xa algunhas zonas masificadas polo número de vivendas unifamiliares, e o que nos toca é reestructurar e reorganizar eso un pouco, non? Nós, como dicía Riobó e como dicía o alcalde de Carballo, Evencio, eu creo que cada un ten que aproveitarse da súa singularidade de cada concello, non? Nós temos a sorte de que somos un concello que limita ca capital de Galicia, con Santiago. Fomos un concello que no seu momento foi un concello, un dormitorio, un cidades dormitorio, que se decía. Eu, agora, cada vez que escoito ese nome, esa definición, a verdade é que me dá un pouco de repelús, non? Porque fomos no seu momento, pero non o somos xa, porque, ao revés, nos agora o que nos pasa que moita xente que antes vivía en Santiago se viveu a vivir a Ames, e decideu quedarse en Ames, pois unha serie de condicionantes, pois nós non temos moito chan industrial, pero temos, por exemplo, axuda a que se queden unha aposta importante polos servicios, pois, por exemplo, de conciliación, non? E eu creo que é importante tamén aproveitar eses recursos que temos cada un de nós, que somos veciños da capital de Galicia, e que nos leva, por exemplo, a que haxa en Galicia, só hai 2 concellos en Galicia que teñen máis nacementos que defuncións, que somos o Concello de Ames e o Concello de Salceda de Caselas en Pontevedra. E todos esos recursos o temos que ir aproveitando. Eu dicía antes, nós que necesitamos ahora? Necesitamos que estánse construindo vivendas no urbano, vivendas compartidas, edificios. Empezáronse a compartir, pois a construir no último ano, pois temos 2 edificios en Milladoiro e 3 xa que se están facendo en Bertamiráns, pero necesitamos máis, non? E para poder facer eso, que necesitamos? Para poder seguir recibindo veciños e veciñas, recibindo xente que veña do outro lado, pois necesitamos, en principio, que haxa un cambio na autonomía, a Xunta de Galicia, pois que actualize o plan de vivenda. O plan de vivenda é do ano 2012, leva 10 anos funcionando, e nos últimos anos veuse que non... El suelo que temos todos, seguramente, que son de vivendas de protección, pois os promotores, os constructores non poden construir aí ou non queren, porque hoxe en día non lle é rentable facer aí vivenda, non? E é necesario eso, e é necesario buscar novas políticas, que era o que decía antes, que nós estamos traballando, pois ver como poder sacar ao mercado, como poder poñer a disposición, tanto da Xunta de Galicia, a vivenda de protección, como o suelo libre que temos, para poder construir. Nós agora mesmo temos unha demanda importante, non é o boom dos anos 2005, 6, 7, pero sí temos unha demanda, e me imagino que o resto dos compañeiros tamén a terán, unha demanda importante por querer construir, pero con esas limitacións que digo. Hoxe en día fai falta vivenda, nós necesitamos vivenda de alugueiro, vivenda tamén para poder mercar, pero necesitamos neste caso que haxa unha modificación e unha actualización, e neso traballamos para poder facelo, e como decía antes, que sea unha vivenda ao mesmo tempo que a xente decide ir a vivir a Ames
polos servicios que temos, pero tamén porque sea unha vivenda en condicións cunha sostenibilidade e cunha mobilidade que sea importante e que sea positiva para eles. O panorama inmobiliario, o mercado inmobiliario mudou tamén coa entrada, por exemplo, dos pisos das vivendas turísticas. Como está este ámbito? Nos non é algo que nos afecte por ahora demasiado. Si temos un edificio en Milladoiro que pideu para todo o edificio, hai casos puntuais de veciños que amosan a súa preocupación. A nos o que nos afecte é ao contrario, quero dicir ao contrario no sentido de Santiago ten moitísimo piso turístico e iso que fai é que haxa moito estudiante e moito veciño que non é estudiante que necesita alugar por motivos de traballo ou que sexa e que está tirando hacia o noso concello. Nós xa antes da pandemia notamos ese efecto, sobre todo na zona do Milladoiro, donde houve moitísimo interés e as propias empresas inmobiliarias así non lo trasladaban daquel momento que necesitaban piso para alugar a estudiantes e non o había e agora seguimos notando esa influencia. Nós, polo momento, non é algo que nos demanden demasiado. Mencionaba antes unha nova, que creo que supoño moitos de vostedes leerían nas páxinas da O de Galicia a semana pasada con respecto ao número de nacementos, esa excepción de Ames, dúas localidades galegas, unha delas Ames, máis nacementos que defuncións, pero tamén é un municipio atractivo para outro segmento da población como son os máis maiores, non? Varios proxectos de novas residencias de maiores, en que punto se atopan? Sí, nós temos agora mesmo no núcleo de Milladoiro, temos 3 solicitudes de residencias privadas, co cal indica que hai interese, non? Sobre todo nestes tempos, está claro que, o decía antes tamén, é pola zona na que estás, sobre todo por ter Santiago ao lado, pero tamén unha zona amplia de concellos, unha área metropolitana importante, non? E tamén agora en Bertamiráns, ademais esta semana pasada un veciño, un promotor nos trasladaba iso, pero nós a nosa parte, pola parte do Concello tamén estamos traballando nesas opcións, non tanto na privada, que xa vemos que se cubre, pero si tamén detectamos que, aínda que somos un Concello xoven e somos o Concello máis xoven de Galicia, si detectamos que moita xente necesita donde deixar ou que alguén se encargue e coida aos seus maiores, non? Eso antes nos pasaba cos nenos e cas nenas, non había, se traballaban nunha familia, traballaban o home e a muller, pois había problemas para poder conciliar cos nenos. Eu creo que hoxendía máis ou menos todos os concellos temos eso resolto, cos bos días, madrugadores, comedores escolares, tardes divertidas, bueno, ese todos os servicios que damos de conciliación, pero nós polo menos notamos de que agora empezamos a ter ese problema coa xente maior. E unha das cousas que estamos traballando, ademais, e que temos bastante avanzado, é negociando ou falando co arzobispado, que ten cantidad a iglesia, pois ten moitos terrenos e moitas rectorais hoxendía abandonadas. Estamos traballando nun proxecto que, ademais, é importante e creemos que vai a ser positivo porque pode abrir unha nova vía de traballo, non para nós, sino para outros concellos, que é negociando con eles a cesión dunha rectoral para aí poder poñer para o rural, neste caso pensando no rural, unha especie de centro de atención para os maiores, onde a xente do rural que traballa e que non pode ocuparse de seu pai, de súa nai en momentos puntuais, pois pode deixalo aí para atender, e eu creo que isto é algo importante, non é un problema que temos hoxendía e que temos que empezar a resolver tamén. Bueno, coñecimos máis cales son as singularidades, ese día a día, máis sobre a vida, sobre os veciños e sobre o futuro tamén de Ames. Imos con Carballo. Antes de contarlles os que nos siguen, alcalde, que atractivos ten tamén Carballo para os que pois se desexen quedarse ou aposten por irse, por trasladarse ali para vivir. Hai un aspecto que mencionaba o alcalde de Ames, dicía, bueno, pois hai municipios que teñen máis peso no industrial. No caso de Carballo, en relación ao seu polígono, actualmente hai unha carencia, non? Bueno, nós de feito temos como lema Carballo un bo lugar para vivir, e así o acreditamos e así o intentamos demostrar a calquera persona que ali decidimos residir, non? No seu momento, nos anos 70, o polígono industrial de Carballo, a primeira fase, foi promovida polos propios industriais de Carballo, cousa absolutamente singular, e que demostra
que o empresariado carballés ten unha gran iniciativa, ser capaz de poñer en marcha un polígono industrial cos seus esforzos en aquel momento, pois demostrou o gran acerto daquela decisión, e o gran acerto non só de promovelo, sino na ubicación onde se materializou, non? Falando do empresariado carballés, oye, hai que ser moi carballés para montar unha industria de conserva a 20 km do mar, non? É dicir, e é a quinta conserveira mundial, que é a Conservas Calvo, non? Bueno, pois, eso é un exemplo de como a xente de Carballo e de Bergantiño tal, se compromete co seu territorio. É verdade que o polígono na primeira fase pois, foi xa superado coa segunda fase que se materializou no ano 2007 e que agora mesmo non ten solo industrial. Carballo carece de solo industrial para ofertarlle as posibles empresas que consideren o noso espacio como espacio prioritario e para poder desenvolver a súa actividade. Ten a gran ventaxa toda a zona de Bergantiños, que é unha zona que ten demostrado a súa gran capacidade laboral, non? E de feito, moitas, non sei se esta nave en concreto, pero seguro que algún traballador de Carballo estivo aquí, seguro. Non sei se colocando ou de fontanería ou de electricidade ou tal, pero seguro que algunha empresa de Carballo participou na construción desta nave, porque é algo que caracteriza moito as pequenas empresas carballesas, gran capacidade para a construción. E é verdade que agora, desde hai uns anos, temos esa gran necesidade de considerar o polígono, a ampliación do polígono, como algo estratégico. Xa levamos retraso, bastante retraso, porque desarrollar urbanísticamente, non urbanizar un polígono industrial leva o seu tempo, e os que estamos aquí sabemos que non se fai unha chiscadela e aparece xa todo urbanizado e listo para poder ofrecer suelo, senón que hai que mercar os terreos para que nos decatemos do que estamos a falar. No ano 2009, a Xunta de Galicia, en aquel momento, o que se decía que el bipartito, bueno, pois o bipartito xa tiña mercado a mitade do suelo da ampliación do polígono industrial no ano 2009. Desde o ano 2009 ata a actualidade, 13 anos despois, non se comprou un metro cuadrado. E non se comprou, nin se fixo o proxecto aínda para a contratación da obra. E desde que se faga o proxecto hasta que se materialice a construción, pasará o seu tempo, non? E vai a ser un tempo perdido. Eu creo que gobernar é decidir, e gobernar é decidir e acertar nas prioridades, e sin dúbida ninguna o eixo industrial entre Carballo, Arteixo e Laracha vai a ser un eixo de futuro. Para a comarca da Coruña, sin dúbida ninguna. E o porto exterior vai a ser algo que tremendamente dinamice toda a actividade industrial en este eixo. E, de feito, bueno, nós temos unha relación moi fluida, non, cos alcaldes de Arteixo e Laracha, porque concluímos na certeza de que apostar por Arteixo, apostar por Carballo e apostar por Laracha é apostar a ganador. Por que non se fixo até agora? Bueno, eso xa haberá outras voces que o teñen que xustificar, non? Lembraba ese lema, Carballo, un bo lugar para vivir, non? Algún dos que nos este a ver agora dirá en que se apoia o alcalde, que ofrece, que en canto a servizos, a oferta, a pisos, como resumiría? Bueno, pois eu creo que para unha poboación de 21.000 habitantes, Carballo casco urbano, pero tamén está todo o rural, que ten moitísimos encantos, o rural de Carballo ten moitísimo atractivo tamén. Pero é verdad que, ao ser cabeceira de comarca, cabeceira de partido judicial, aí en Carballo están todas as administracións públicas e ao mesmo tempo son as que realmente lle crean unha actividade permanente, non? Digo isto, pero tamén é verdade que non hai un solo metro de ningunha instalación que dependa de ningún ministerio.
excepto unhos servicios que lle temos cedidos á policía para a documentación e extranjería. É dicir, que, excepto eso, non hai un solo metro de ferrocarril, non hai un solo metro de vía de comunicación que sexa de titularidade do Estado, non hai un solo edificio que sea de titularidade do Estado. Bueno, esta é a realidade que ten a Costa da Morte, si exceptuamos agora o recentemente inaugurado parador de Muxía, non? Pero todo ese espacio, esa gran mancha blanca en canto a servicios que é a Costa da Morte, pois en algún momento habrá que ir cubrindo, e de feito Carballo modestamente pois intenta que eses servicios pois sirvan para a dinamización pois eso, dun comercio tremendamente capacitado, non? Para ser referentes, e despois a nivel de ensinanzas, a nivel deportivo, a nivel cultural, bueno, sin dúbida Carballo é un espacio bastante referencial. A nivel de cultura temos eventos que nos singularizan bastante, non? E a nivel deportivo temos un nivel deportivo que tamén nos fai, bueno, pois pensar que é un bo reclamo para que a xente pensa que pode enviar aos seus nenos, as súas nenas, a calquer espacio para facer o deporte que lles guste, non? Bueno, depois volveremos sobre os reclamos, escoitaremos tamén aos de Ames, os de Culleredo. O último, acaba de concluir ese gran encontro mundial en Exipto no que se falou tanto, non? De cuestións climáticas. Un Carballo sostible tamén é un dos piares do modelo de cidade polo que apostan, desde alumeado, compostaxe, en fin, en que cuestións están incidindo? De feito, nós fixemos un propio congreso onde incidíamos nos aspectos precisamente da sostibilidade. Nós, no seu momento, apostamos por toda a iluminación exterior, témola convertida en LED. Outro acerto que se tivo, precisamente vendo agora o precio da enerxía, e está demostrado, a pesar de que ás veces podíamos ser un pouco incrédulos, de que o aforro enerxético era dun 80%, como prometían algunhas empresas, ora está perfectamente calibrado, e ese 80% de aforro por ter iluminación LED existe, co cal non é o mesmo pagar un incremento do precio da enerxía sobre o 20% real que sobre un 100%. Se fora sobre un 100%, tendríamos unhas dificultades enormes para pagar a factura eléctrica, como lles está a pasar ou como lles vai a pasar a moitísimos concellos, porque despois non revirten as axudas, en concreto o Fondo de Cooperación Local non se incrementou absolutamente nada, a pesar de que os orzamentos da Xunta teñen máis disponibilidade presupostaria que o ano anterior. Bueno, pois eu creo que a administración somos todos, e todos temos que ser conscientes de que hai que prestar unhos servicios nas millores condicións posibles, non? E despois xa hai tempo que implantamos o contedor marrón, con bastante éxito, xa estamos a recoller, aínda que eu son sempre máis exixente, creo que temos que aspirar a máis, non? Pero xa estamos a recoller máis de unha tonelada día de materia orgánica. Bueno, aí está o dato, pero temos que aspirar a recoller bastante máis, e despois tamén hai outros, o tema do ciclo integral da auga, non? Tivemos a gran fortuna, a través dun fondo europeo, pois ter doble captación de auga para abastecemento ordinario a xente, sobre todo de casco urbano, e as empresas de Carballo, pero iso tamén nos posibilitou ampliar a outros moitos lugares, a toda a costa, a todas as parroquias da costa, e agora tamén estamos empezando a ampliar hacia parroquias do interior. Claro, no tempo da seca, que estivemos en restriccións, non, este verano, se non tiveramos a doble captación, isto sería impensable, non? O cal, nós agora temos un sistema que, independentemente de como estén as circunstancias nun ou noutro depósito, temos os comunicados, non tivemos ningún tipo de circunstancia que lle obligara, por exemplo, a Conservas Calvo, que citamos con anterioridade, que consume sobre 1000 metros cúbicos cada día de auga, que xa é un consumo elevado, non tiveron que facer ningún tipo de restriccións para a súa actividade empresarial.
E eu creo que iso é unha gran fortaleza. Non? E o empresariado, cando aposta, pois tamén quere ter seguridade e garantías. Non? Bueno, pois creo que tamén é algo que nos reforza, é saber que en aquel momento soubemos diferenciar o importante do urxente. É dicir, na política local estamos moi centrados no urxente, hai que arreglar este bache, hai que solucionar este problema, pero o importante tamén é o que nos permite ver un pouco máis alá, e acertar en esas decisións importantes é a clave da vida municipal. Hai un xentes o alcalde de Ames presumía merecidamente dese número de nacementos na súa localidade, o de Culleredo creo que tamén pode presumir en canto a poboación escolarizada, non? O de maior número despois das grandes cidades. Como conseguir, alcalde, que esa poboación a máis nova de Galicia aposte por Culleredo? Bueno, nos, o decía o alcalde de Ames, e creo que os mozos de Culleredo e os de Ames estarán case xuntos na universidade e coincidirán e farán familia tamén, pero bueno, creo que ese crecemento do que falábamos anteriormente no Concello de Culleredo, donde moita xente nova hai 20 anos ou 18 anos pois achegaba ao noso Concello como un lugar onde vivir, pois provocou que se xerara unha familia e naceran, pois o igual que ten ese boom o Concello de Ames, pois no seu momento pois tamén o tivemos e o seguimos tendo nós no Concello de Culleredo, e de aí que esa escolarización no noso Concello ata a secundaria pois esa creo que a máis nutrida de toda Galicia, non? E iso, a verdade, que é un dato moi relevante, porque concellos como Culleredo, pois ao final, cando miras as estadísticas que nos mandan dentro do Instituto Nacional de Estadística, pois vemos que a poboación que conforma o Concello de Culleredo, pois o mellor nun 75% ven de outros concellos da comarca, pois de Carballo, de Santiago, de Oza-Cesuras, de Betanzos, e, home, pois crear unha canteira xa de veciños e de veciñas do noso concello, novos, que vayan a defender os intereses do noso concello sendo nacidos no Concello de Culleredo, pois a verdade é que esas cifras, sin lugar a dúbidas, nos vindeiros anos pois se van a ver incrementadas e estaremos a falar de que o 80% dos veciños e veciñas de Culleredo xa son nados no noso concello, e iso, sin lugar a dúbidas, pois vai a fomentar pois que teñamos unha maior adicación ao noso, non? E ademais, pois esa particularidade que ten Culleredo, pois con un núcleo urbano importantísimo, pero tamén con un núcleo rural, pois que goza tamén de todas as infraestructuras. Tiñamos o colexio de Tarrío, temos pois todos os centros escolares que foron conformados no noso concello, que case que o que máis centros escolares de primaria e de secundaria ten na comarca, bueno, pois acorde a esa poboación e a esos ratios de escolarización que existen, e bueno, pois eso é un dato que, ceñíndome a túa pregunta, pois é moi importante, non? E depois, que decir ten que a Universidade Laboral pois tamén sempre foi un atractivo tamén para atraer non só a veciños da comarca, sino de toda España que viñan ata Culleredo, e que un pois vai por calquera rincón de España, e hai moitos que estudaron aquí en Culleredo, na nosa Universidade Laboral, e moitos se quedaron a vivir aquí tamén. Para atraer non só novos veciños, para atraer empresas, para atraer proxectos de todo tipo, que se valora, que cree que valoran, que destaca, cales son os valores de Culleredo, tendo en conta tamén ese posicionamento estratégico que é, sen dúbida, importante, non? Bueno, nos núcleos urbanos é prácticamente imposible falar de industria, porque están todos moi ligados a ese crecemento poboacional que poida ter a cidade da Coruña, non? Todo ese déficit que poida haber de chan urbano pois na cidade da Coruña pois se traslada a concellos como o de Culleredo. O núcleo urbano pois ten unha singularidade moi importante, o decía o alcalde de Carballo perfectamente, pois a nosa proximidade pois ao principal ou un dos principais pulmóns industriais da nosa comarca, como é Arteixo, esa consecución e esa construcción que vai a ter o Porto Exterior e a nosa proximidade a A6, que atravesa pois o noso concello, sin lugar a dúbidas, as comunicacións son un dos pilares fundamentais para que a industria poida chegarse a Culleredo. De feito, na propia A6 temos o Centro Logístico de Transportes, que está pois nun pequeno entramado xurídico tratando de solventar e de facernos cargo ao 100% do mesmo por parte do Concello de Culleredo, e incrementar, pois, cabe o chan do Centro Logístico de Transportes, pois case que nunha proporción moi similar a que ten na actualidade, e que vai a favorecer, sin
sin lugar a dúbidas, a logística de toda a comarca e, sobre todo, do que entra nos polígonos industriais da cidade e nos núcleos urbanos, onde vamos a tratar de que, dende ese centro logístico, pois poidan trasladarse en furgonetas, etc., toda a mercadoría que poida entrar pois hacia a cidade, pero tamén esa saída que poida ter o porto exterior hacia a nosa cidade, pois tamén ten, pois como non, no Concello de Culleredo unha bolsa de chan importante que pode ser complementada perfectamente co polígono de Alvedro, que vamos a tratar tamén de incrementar a súa superficie en torno a 50.000 metros cuadrados para, nun polígono máis comercial, máis de servicios, pois tratar de paliar ese pequeno déficit que pode haber nos polígonos onde nos vamos a grandes naves industriais, pois a grandes parcelas, pois nos vamos a facer un polígono máis comercial, máis coqueto e máis destinado, pois, a mellor a mayoristas, etc., non? Mencionaba antes a Ría do Burgo, todo ese espazo en torno é tamén estratégico. Que papel está chamado tamén a xogar no futuro? Creo que ademais coinciden todos en destacar non só os núcleos urbanos, tamén os entornos rurais, tamén no caso de Culleredo, non? Onde se van seguir mellorando os seus servizos. Sí, bueno, a Ría do Burgo é falando de sostenibilidade, creo que é unha das obras máis importantes que se están a cometer neste momentos na nosa comunidade autónoma, con un investimento importantísimo e que, sen lugar a dúbidas, vai a poñer novamente no mapa da biodiversidade e no mapa tamén do turismo, pois a nosa comarca, o noso concello e, como non, a todos os limítrofes, non? De todos é sabido que o Paseo Marítimo do Burgo é un dos máis concurridos e máis visitados por parte dos veciños e veciñas da área metropolitana, pero nin que decir ten que é unha teima e unha loita de moitos anos que tiñamos o de tratar de sanear a nosa ría, pero igual que se sanea a ría, pois estamos tamén con diferentes programas europeos para que un dos principais pulmóns que temos no noso concello, que é o Monte Xalo, pois tamén millore, fomente esa biodiversidade, esa cultura e esa ecocultura que temos que ter, e tamén, como decía anteriormente Vencio, pois aí hai uns recursos naturais increíbles, con manantiais, con captacións de auga, que son os que nutren pois, a nosa zona rural e que en boa lógica pois, temos que manter e coidar e que tratar de que os nosos veciños pois, teñan un auga de calidade, que a diferencia pois, de outros concellos, e o decía anteriormente, pois os nosos dependen moito dos servicios da cidade da Coruña, non? Pois que nos en Carballo hai que facer captacións, hai que facer unha serie de traballos para a captación de agua que o mellor no noso concello pois xa o temos prácticamente solucionado coa empresa municipal de aguas da Coruña, co embalse de Cecebre, do cal pois prácticamente o 90% da nosa poboación pois se nutre dese embalse, non? Se lles pregunto por deberes, que tamén hai que poñerllos como non os alcaldes, retos os próximos, ou os que máis tempo ocupan ou preocupan en cada un dos casos. En Ames? En Ames, falando de vivenda, lóxicamente, retos temos moitos, pero, bueno, falando de vivenda, que ao final o que estamos tamén aquí hoxe, non? Eu dicía antes, nosos retos máis próximos neste tipo na política de vivenda é, basicamente, ver como poder xerar e como poñer a disposición tanto da administración autonómica como de promotores privados, poñer a disposición chan para poder facer vivenda, non? E a vivenda, lóxicamente, como levamos falado aquí os tres, e que ademais somos concellos moi parecidos, aínda que distintos en algunhas cousas, eles teñen mar, nós non. Eu podo presumir do río Tambre, do río Sar, por desgracia, non podo presumir porque está tremendamente contaminado, pero, bueno, podemos presumir dos espacios verdes e dos espacios naturais que temos. Pero, bueno, o noso interese é poñer disposición para que a xente se veña a vivir, e para que se veña a vivir temolle de cargar servicios, non? A min gustaríame diferenciar no que é na política da vivenda entre o rural, de que todos falamos aquí, que é tremendamente importante, o rural en Galicia, en xeral, e creo que ás veces tamén se fai unha lectura errónea, non? De como fixar poboación no rural. Eu creo que para fixar poboación do rural non só vale con dar axudas para rehabilitar vivendas, sino o que necesita a xente do rural son servicios, auga, que dicía Evencio, o alcalde de Carballo, saneamento,
moitísimas cousas, pero sobre todo algo que xa non depende tanto de nós, como elevar fibra aos propios concellos, que a fibra, que a xente que vive no rural teña facilidade para poder traballar ali, non? E o vimos agora nesta pandemia desgraciada que tivemos, que de algunhas cousas que sí pudemos aprender foi que houve xente que tiña a necesidade, pois de vivir nunha casa ou que prefería vivir nunha casa, incluso algúns que querían ir para as casas de seus pais ou de súas nais porque podían teletraballar e non o poderon facer porque non había un servicio de calidade para poder conectarse ou non tiñan outra serie de servicios, non? Entonces, nós no rural o que queremos é reorganizar ben o rural, a parte dos servicios que lle podamos facilitar, reordenar para que haxa unha vivenda, bueno, pois eso, valga a redundancia, ordenada, non masificada e axudar tamén para poder rehabilitar aquelas vivendas que xa existen, non? Pero despois eso, dándolle servicios, nós, por exemplo, unha das grandes apostas que temos é mellorar o servicio de abastecemento e de saneamento do ciclo integral da auga e estamos traballando desde fai un ano, pois, para crear unha empresa municipal que xestione ese ciclo integral da auga e que sexamos nós directamente pois, os beneficios que ao final se leva a empresa privada que o xestiona, a concesión que ten, pois que eses beneficios acaben nas arcas municipais para poder investilos todos de maneira directa sobre os veciños e as veciñas do noso concello. E despois está a aposta polo urbano, pola política de vivenda no urbano, non? Eu dicía ao principio, temos 73.000 metros cuadrados de chan para poder edificar, chan edificable ademais, todo, ben libre ou ben de promoción, e o que estamos buscando é como podemos desenvolver iso. Ben en convenios ou ben en licitacións donde sea atractivo para os promotores para poder facelo aí, para poder facer edificios, para poder facer vivenda, ben chegar a acordos, convenios, bueno, é algo que estamos mirando e que pois, no próximo mandato o noso interés e a nosa intención é que ese chan residencial deixe de ser unha carga, porque hoxe en día para nós é unha carga, porque son parcelas que están abandonadas, que non hai nada encima, que temos que limpar e que temos que estar constantemente facéndolle un mantemento de control, e o que queremos é poñelas a disposición para precisamente eso, para que veña a xente a vivir a Ames, para que poda alugar a súa vivenda en Ames, comprala, e para que poda disfrutar dos servicios todos que temos, non? E aproveito para explicar un dos servicios que temos, que ademais creo que somos referencia nel, que é o de conciliación, pero sobre todo de comedores escolares, que foi o gran éxito e que todas as corporacións de todos os colores políticos que tivemos no Concello apostamos por el, que é o dos comedores escolares. Nós temos os comedores escolares nos colexios, donde nós directamente, o Concello de Ames, fai a comida, e lle sirva a máis de 1.400 rapaces e rapazas con 30 tipos de dietas distintas debido á intolerancia que teñan, donde temos unha nutricionista que ademais lle fai os menús non só da mañán, sino da tarde, da noite, para que podan levar unha dieta equilibrada na súa casa tamén, e é a gran aposta que temos. E é certo que tamén pois, bueno, é algo que económicamente nos sale moi caro, pero que a curto, medio prazo é moi rentable, e o foi, como se demostrou, e eu decía antes, desde os 2020 para aquí duplicamos a poboación, e sin duda foi gracias a este tipo de apostas e a este tipo de servizos. Mencionaba ademais antes que son tres municipios con moitas similitudes ata na poboación, non? Sí. Ames está agora? 32.100. 32.100. Oficiais nos últimos datos. Carballo? 31.500. E Culleredo? 30.200. Bueno, pois aí, como dicíamos. No caso de Carballo, desafíos, alcalde? Os desafíos sempre teñen que ser permanentes, non? Neste ámbito, que ten aí anotado na... Bueno, hai varios aspectos que realmente son algún deles xa o falamos, non? O tema da ampliación do polígono industrial, inda que non este no tellado do Concello, pero é algo que permitiría, non, a Carballo desenvolver, non, moitas máis potencialidades, a circunvalación, que é outro dos aspectos anacrónicos, é dicir, que non entendemos como en estes momentos todo o tráfico pesado que sai cara ao sur de Galicia ten que pasar por trama urbana
que está con un colexio de educación primaria, con un instituto de secundaria, con unhas instalacións deportivas que teñen máis de 140.000 usos ano, e todos os días por aí pasa tráfico pesado continuamente de ida e de volta, non? E a circunvalación é unha gran prioridade, como tamén é a mellora sanitaria, que é algo que queremos convenir coa Consellería de Sanidade, como xa acordamos con propia Augas de Galicia para solucionar o tema das inundacións. Bueno, para solucionar as inundacións sempre poden vir as avenidas de 500 anos, pero que polo menos as de 100 anos sí que se solucionen, non? E é un investimento importante que se materializará según o acordo antes do ano 2024. Non? E depois xa no que sería o propio espacio municipal, pero que tamén serviría, non? para seguir completando ese Carballo pioneiro en servicios deportivos, en servicios culturais, en servicios sociais, pois temos tres grandes retos, que sería un edificio social para as entidades e máis para atención a persoas con enfermedades específicas, en concreto para accederllo á Asociación contra o Alzheimer, que é algo que realmente necesita e que precisa da colaboración municipal. Despois tamén facer algo máis, non, para seguir ampliando a capacidade de oferta de instalacións culturais e tamén de instalacións deportivas, non? Bueno, e se ademais a Federación de Fútbol xa pon esas exixencias que poñía todo agora, bueno, pois xa non sei en que categoría poderá competir o Bergantiños, non? De feito, xa viñamos a competir a Riazor unha eliminatoria de Copa contra o Sevilla, pero nós queremos que cada pobo teña a oportunidade de demostrarlle, non, aos seus veciños que o noso equipo é o que xoga diante nosa, non? Bueno, pois tamén habrá cousas que facer en ese sentido. Aí queda iso tamén. Que non é pouco, Non é pouco, a verdade é que non. No caso de Culleredo, prioridades? Pois mira, creo que temos que seguir apostando pola calidade de vida dos nosos veciños e veciñas. Creo que todos os concellos, e o acaban de decir os meus compañeiros, pois temos, a verdade, que unhos servicios extraordinarios. Me consta que Ames, Carballo e Culleredo teñen uns servicios de cara ao cidadán extraordinarios. Nos, esa proximidade ca cidade da Coruña, onde a mellor esa oferta que hai comercial, cultural, social, pois é moi amplia, pois non merma a capacidade que ten Culleredo para facer unha oferta cultural, deportiva, social, de benestar social, pois creo que é moi importante e que foi un dos pilares importantísimos nas políticas sociais que vimos xa case que desenvolvendo dende hai 40 anos. Non hai que lembrar que Culleredo foi pioneiro en moitos aspectos culturais, deportivos e, como non, tamén no benestar social. Pero, sobre todo, o meu reto pois é diferenciar e que non haxa diferencias, é dicir, hai que diferenciar un núcleo urbano que decíamos anteriormente que prácticamente goza de todos os servicios, goza dunha proximidade á cidade da Coruña, pero ten unha merma importantísima. E fíxense, curiosamente, todas as mermas que hai no rural e que hai no urbano non dependen da capacidade de xestión que teñan os alcaldes, sino que dependen da capacidade de xestión que pode haber noutras administracións, como pode ser a administración autonómica ou como pode ser a administración central. As comunicacións, que son o noso grande déficit pois na zona urbana, pois para chegar á cidade da Coruña a veces se chega en 20-25 minutos, media hora, dependendo do tráfico que haxa, pois que veña de outras localidades, non? E tendo unha autoestrada que non debería de ser autoestrada, autopista de peaxe, sino que debería de ser unha autopista libre onde os veciños pois, de Almeiras, do Burgo, de Vilaboa, poderan pinchar nela para poder acceder á cidade da Coruña con total liberdade, pois a veces teñen que dar e facer un esforzo importantísimo para achegarse pois, a diferentes puntos da comarca e sobre todo da cidade, non? Cousa que non pasa no rural, curiosamente, porque calquera veciño do rural do noso concello, Celas de Peiro, Sésamo, Sueiro, pois curiosamente en 7 minutos exactamente pois se pon en Riazor, a altura do Pavo Real, pois con esas excelentes comunicacións que temos pola A6, ou que nos comunicaría con concellos como Arteixo ou Carballo, pola propia terceira ronda.
Pero o déficit que falamos anteriormente en materia de que no rural haxa os mesmos servicios que no urbano, pois ás veces depende de outras administracións, aínda que se nos achaque aos alcaldes e as alcaldesas, e é que o problema da fibra óptica no rural depende de outras administracións, e a veces se nos está achacando aos gobernos municipais pois que non hai fibra no rural, etc. E é curioso ter que escoitar a outras administracións que estamos a falar de apoio rural, do despoboamento, etc. E despois os esforzos importantes non se fan donde hai que facelos, que precisamente en atraer veciños e veciñas hacia o noso rural porque teñan unha calidade de vida similar ou igual ao das cidades, non? E creo que ese é un grande reto, non? Sobre todo, inda que nos dos servicios municipais podemos decir que todas as parroquias pois gozan dos mesmos, saneamento, auga, servicios, sanidade, etc., benestar social, sobre todo, pero creo que o grande reto é non só do Concello de Culleredo, sino de todos os alcaldes que podemos estar agrupados pois a través da FEGAN ou da propia FEN, temos que reivindicar un maior esforzo de outras administracións que non nos colapsen a administración atribuíndonos competencias que non son propias dos nosos concellos, porque senón o que non podemos é investir os cartos dos nosos cidadáns pois no que realmente é competencia do Concello, non? E iso a veces pois merma moito a nosa capacidade. Pero, insisto, o grande reto pois é sempre esa calidade de vida, non competir absolutamente con ninguén, facer un Concello atractivo e donde pois os veciños e veciñas decidan vivir en Culleredo porque gozan e teñen todos os servicios e ademais esa ventaxa de ter unha cidade ao lado donde tamén poden complementar a súa vida social, cultural e deportiva, non? Complementala, porque existir xa existiría en Culleredo. Todavía non xogamos co Sevilla nin co Barcelona, pero bueno, todo se conseguirá. Todo chegará. Bueno, pois desas fortalezas, sobre todo dos grandes atractivos, dos reclamos, tamén das carencias e dos desafíos os que se afrontan nestes tres municipios estratégicos, tres municipios de referencia, falamos hoxe, aquí no marco de DIN Mogalia, estas tres localidades a exame hoxe aquí nesta mañá en La Voz de Galicia. José Ramón Riebo, alcalde de Culleredo, grazas por acompañarnos. Moitas gracias. Evencio Ferrero, alcalde de Carballo, graciñas. Graciñas. Blas García, alcalde de Ames, grazas. Grazas Grazas tamén por acompañarnos. E a vostedes, como sempre, grazas tamén pola súa atención.